No día de hoxe tivemos avanzos francamente interesantes relativos á definición do lugar e das estruturas que xa fóramos observando con anterioridade. O que vimos ao facer a limpeza vegetal foi a aparición de distintas trazas de muros que, sen embargo, eran de distintas épocas. Tiñamos, por exemplo, unha pequena cabana recente ca súa entrada e outro tipo de muretes tamén de factura recente. O que temos agora son xa un gran espazo que está delimitado por unha parte por un corte na peneda moi grande que vai contra a muralla. Temos, por outra parte, un muro en forma de arco, ou polo menos con unha esquina redondeada de un ancho considerable, que desde logo se alonxa un pouco de un tipo de arquitectura doméstica. E por último, unha estrutura que precisamos definila definida mellor, que viría a cerrar ou a conectar este murete en arco coa corte na peneda. Non, na muralla sabemos que está xusto ao lado, e isto é moi interesante porque esta estrutura se vai a encontrar, está claramente relacionada coa muralla. Por tanto, de que se trata? Trátase dun torreón, non? O sea, que tipo de estruturas poderosas están asociadas aos lenzos murarios? Torres, torreóns. É un torreón? Pode ser. Hai, digamos que, unha estrutura ou varias estruturas que deben ter un ancho de 3-4 metros aproximadamente, que simulan porque temos ainda que facer a limpeza fina para ver se isto exactamente é así, non? Pero aparentan desde logo a ser o acceso para todo este lugar. Hai unha serie de evidencias constructivas deste tipo que o que nos están indicando que estivo máis ou menos todo ocupado, e que estivo ocupado ademais por estruturas de certa monumentalidade, o sea que non son pequenas cabanas de gandeiros o que podemos facer para un día de frío ou de choiva para poder refuxiarse. Non, son cousas francamente que van en consonancia co que coñecíamos que eran as murallas.